Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Nos preparados para abrir un día máis a tertulia. Hoxe a cousa vai dos cartos que gañan os que nos gobernan. E resulta que máis do 60% dos altos cargos cobra máis que o presidente Rajoy. Eses datos podense consultar dende onte no portal da transparencia posto en marcha polo goberno, e aí tamén podemos ver, por exemplo, as indemnizacións abultadísimas que reciben algúns deses altos cargos cando deixan de selo. Por exemplo, os 236.000 euros que recibiu en 2 anos o expresidente da Comisión Nacional do Mercado de Valores, Julio Segura. Bueno, hai hoxe, por suposto, unha morea de reaccións sobre estes datos, estes agravios comparativos que se ven nese portal da transparencia, entre elas a de Carolina Vescansa, unha das fundadoras de Podemos, que hoxe estivo aquí en Compostela, na súa cidade natal, falando deste asunto, dicía que estes dos salarios dos altos cargos é froito dun pacto PP-PSOE e contrapoñía iso o que pasa na súa formación en Podemos, onde non se cobra, dicía ela, máis de 3 veces o salario mínimo interprofesional, e dicía que o resto se dá a unha causa cultural ou social que considere adecuada a persoa en cuestión. Bueno, falaremos de todo iso, de salarios dos que nos gobernan, de Podemos tamén, como tantas veces. En clave local hai hoxe polémica pola operación que onte anunciaba o alcalde, a construción de 36 vivendas de promoción pública, vivendas protegidas en Lamas de Abade, a cambio dunha parcela en Xoán 23 na que se vai construir unha promoción privada. Dicían, por exemplo, dende o BNG que isto lembra as maneiras de actuar do exalcalde Gerardo Conde Roa. Bueno, son cuestións estas e outras que tocaremos na tertulia de hoxe, na que nos acompañan o editor Pepe Arias. Que tal, Pepe? Hola, boas. Benvido. A xornalista Ana Peón. Hola, Ana. Hola. Benvida. E o catedrático de secundaria Jano Leis. Hola, Jano. Hola, benvido tamén. Bueno, pois como sempre, xa sabedes que empezamos polo máis próximo, falando desa operación urbanística que salientaba agora na presentación e que non lle gusta nada a oposición. O Concello vai ceder unha parcela en Xoán 23 á promotora que levante 36 vivendas de promoción pública en Lamas de Abade. Bueno, di o voceiro do BNG que aquí o que hai é un negocio, pero un negocio pro promotor que faga esa operación e non para a cidade, non? E dicía que, ao final, as vivendas protegidas fanse sempre na periferia. Imos escoitar o que dicía en roda de prensa o voceiro nacionalista, Rubén Cela, e logo a resposta do alcalde, que di que de pelotazo urbanístico nada de nada, e que en todo caso, se non pode haber vivenda protegida en Xoán 23, é precisamente pola mala situación na que deixaron o Instituto Galego de Vivenda solo os membros do goberno bipartito na Xunta de Galicia. Cambian as caras dos alcaldes, pero desde logo que non cambia é a política do Partido Popular. E, lamentablemente, a primeira operación urbanística na que intervén directamente Agustín Hernández recorda, tanto na forma como no fondo, a propostas do pasado do señor Conde Roa. Isto que fundamentalmente é un negocio que pode ser un bo negocio para un promotor privado, pero desde o noso punto de vista non é tan bo negocio para o conxunto de Santiago de Compostela. É evidente que poderíamos adoptar a decisión de facer vivenda pública en Xoán 23. Obviamente, para facer iso necesitaríamos aportar recursos que non temos, entre outras cuestións, pola política que fixo precisamente o goberno onde estaba o señor Cela, que deixou o Instituto Galego da Vivenda e o Solo en absoluta quiebra. Bueno, nesa parcela de Xoán 23 da que falamos estaba previsto facer apartamentos de aluguer para xente nova. É certo que hai moita controversia nas redes sociais, imagino que o mellor Pepe Arias estivo tuiteando, non, sobre esta cuestión activamente enfadado, non? Así, imagino, ou non? Sí, evidentemente un tema preocupante, non? Porque eu penso que todo o mundo ten claro que unha parcela
na zona de Lamas de Abade non vale o mesmo que en Xoán 23, non, que é unha zona céntrica que está a 5 minutos do Obradoiro prácticamente. Entón, evidentemente, aí existe o problema que comentaba Rubén na súa intervención, que é o negocio da promotora, pero tamén está o tema e a pregunta e a sospeita de a cambio de que, non? Porque estamos nunha sociedade de mercado onde as empresas non son entidades altruistas ou filantrópicas, non? Entón, nese sentido, hai que investigar, nos dende a Nova Compostela o imos a facer para ver que hai detrás desa operación. Non vimos como Ángel Currás a operación esta para intentalo colocar en Traxa fracasou, vemos agora como aparece esta operación urbanística e dá a sensación de que Agustín Hernández, que era a persoa que viña a salvar o PP para as municipais, tamén está pinchando nese intento de facer unha operación de lifting onde no fondo siguen as mesmas políticas para enriquecer a uns cuantos. Bueno, pois a ver, pecheira lle mel esa operación. A ver, Jano e Ana, Jano, ti non resides en Compostela, pero bueno, estás tamén moi atento ao que pasa aquí na cidade, non? Xa vixes que hai polémica. Durmo en Teo, pero o coche deixo en Santiago, teño entón... Santiago aquí, xusto diante da porta. Estou bastante a tanto do que pasa en Santiago. Bueno, a primeira cuestión é que Agustín Hernández é alcalde de Santiago, conselleiro de Política Territorial, e que chega un momento que os planos ás veces dá a sensación de que se confunden en demasía, non? Dá a sensación de que hai unha Consellería de Política Territorial, neste momento da Xunta de Galicia, moi ao servizo dos intereses, incluso diría propagandísticos do alcalde Agustín Hernández. En segundo lugar, a mí me parece que do que se trata é tamén unha operación de vender unha xestión que posiblemente non teña visos de poder materializarse, polo menos ni siquiera no medio prazo. É máis unha contribución a toda unha campaña de promoción do alcalde, de vender a este alcalde como alguén que intenta venderse como xestor e que intenta, como xa dixemos aquí algunha vez, pois tratar de superar todas as eivas do Partido Popular aquí en Santiago no pasado inmediato. E, en terceiro lugar, pois que a operación, así, a bote pronto, o que define é un modelo conservador, un modelo de política urbanística conservador. Estes gurús da transversalidade que ahora están tan de moda e que parece que non hai diferencia entre esquerda e dereita, sí que hai diferencia entre esquerda e dereita, e a diferencia esquerda e dereita pode se ver tamén no urbanismo. Hai unha concepción de urbanismo conservadora, onde o urbanismo se define, se conceptúa fundamentalmente como un negocio e un negocio privado, con afán de lucro, e hai outra concepción, vamos a chamarlle así, en termos xerais, unha concepción progresista, onde o urbanismo é fundamentalmente un instrumento de cohesión social. E eu creo que nesta operación me parece que o que se está a reflectir, de alguma maneira, é esa concepción conservadora do urbanismo. E, home, a mí me preocupa que isto, sí, me remato, me preocupa que isto se plantee desta maneira. Hoxe mesmo o periódico El Correo Gallego di que 8.000 persoas abandonaron este país, ou perdeu 8.000 persoas de poboación, dos cales 2.000 persoas marcharon desta comunidade autónoma. A maioría deles son precisamente xóvenes porque aquí non encontran oportunidades, non? E eu creo que me parece que flaco favor, no caso de que este proxecto vai adiante, flaco favor se fai precisamente a esa política que debera de ser prioritaria de reter os xóvenes neste país. Ana, que opinas? Logo do dito por Jano e Pepe. Que estamos vivindo nun momento de polemización da política, onde todos os grupos da oposición, todos, sin distinción de color, xa sexa o PSOE, xa sexa Esquerda Unida, xa sexa o BNG, se suman ao discurso populista e demagóxico. É dicir, o discurso que propón solucións moi bonitas, solucións que lle gustan a todo o mundo, pero que son irrealizables, porque non hai recursos económicos para afrontalas. Entón, estábamos vendo que ata o de agora había un solar vacío, en Xoán 23, un solar vacío en Lamas de Abade, pasou durante moitos anos gobernos socialistas e do Bloque no Concello, e non se fixo absolutamente nada. E agora, decía Jano que hai un problema de que os xoves non teñen vivenda, que, pois precisamente, ante o problema de vivenda, que é un dos que máis preocupan os cidadáns, o alcalde de Santiago adopta unha fórmula que non lle costa cartos públicos que non hai. Porque esa é a cuestión, o diñeiro non cae do ceo, e máis, como lembra o alcalde de Santiago, despois dunhos anos de goberno bipartito, onde se malgastaron os cartos. Ao mesmo tempo, bueno, que a mí lembrame tamén, por exemplo, no Ministerio de Fomento, cando estuvo José Blanco, Ana Pastor, cando chegou, se atopou con un buraco de deudas de 40.000 millóns de euros. 40.000 millóns, que moitísimos cartos. Entón, nesa situación, o alcalde atopa unha solución
para que haxa vivendas para persoas con menos recursos. E, a cambio, cede unha parcela. É dicir, unha solución realista ante un problema. Isto este discurso do pelotazo urbanístico, dos ricos, dos empresarios, eu creo que... Ricos, pero bueno, dos empresarios, pero decías, un empresario nunha entidade filantrópica, que non teño esa mentalidade de que os empresarios son os enemigos. Os empresarios tamén son persoas que crean postos de traballo. Quero decir, quen crea postos de traballo no noso país? Pero quen crea postos de traballo no noso país? Non hai que investigar moito. Eu non demonizo aos empresarios. Non, eu tampouco, pero vamos a ver. A ningún colectivo, pero eles crean traballo no noso país. Sí, e as pymes que están perdendo traballadores tamén por unhas políticas moi concretas da dereita, non? Pero bueno, se nos centramos na cuestión do solar e nos centramos nun criterio meramente económico, calquera pode percibir que ese solar, o solar de Lamas da Vale, vale menos. Entón, a veciñanza de Compostela, porque ese solar é da veciñanza de Compostela, perde cartos. O mellor se pode plantexar outro tipo de solución, pero facer ese intercambio é un roubo para o conxunto da veciñanza de Compostela. Non, porque esa empresa a que se permuta a parcela por Xoan 23 va a construir unha serie de vivendas, pero non valen o mesmo. Vivendas para os cidadáns que non lle van a costar nada aos cidadáns. É dicir, búscase unha fórmula para facilitar vivenda a persoas que teñen menos recursos, entón decimos que é unha operación especuladora. Non, é unha solución realista. É unha solución realista. Mira, ata agora non había nada. Ninguén fixo nada. Sí, houve 3 anos de goberno do PP para facer algo. Houve moitísimos máis de gobernos do PSOE. E non se fixo absolutamente nada. E agora que hai unha solución realista para facer vivendas para persoas, a ver, deixe que remata, que remata. Menos recursos. Entón, nesa polémica, que é mellor non facer nada, porque ata agora non se fixo nada en Xoan 23, nin nada en Lamas da Vade. Eso sí que é postura conservadora. Non, esa sí que é postura conservadora. É dicir, non vamos a facer nada, nin arranxamos os problemas dos colectivos menos favorecidos. Non llevamos a facilitar vivenda. O que non se pode utilizar tamén demagóxicamente o argumento de que non hai recursos. Cando fai moi pouco, este mesmo alcalde anunciou unha rebaixa do IBI, porque neste momento en Santiago se reducirá de unha maneira absolutamente, exponencial o déficit da cidade de Santiago. Pois porque, entonces, hai cartos ou non hai cartos? Reduce o IBI, por qué? Para qué? Pois para presionar menos aos cidadáns nun momento económico moi difícil, que están desexando todos os veciños de Santiago que nos están vendo, están desexando que se baixe a súa carga impositiva, porque todas as familias están pasando moitas dificultades. Estamos falando de reducción de diñeiro público que precisamente ao mellor, non digo, non sei agora as cantidades, pero ao mellor con ese diñeiro público que se termina reducindo desa operación, podía sufragarse tranquilísimamente posiblemente a mellor a operación de manter o proxecto tal como estaba das vivendas para xóvenes en Xoan 23. Eu prefiro, imagino que moitos cidadáns tamén, pagar menos impostos e que estas vivendas sociais se fagan sin que coste nada. Pagamos menos impostos e logo favorecemos os intereses privados, claramente o interés de lucro. Estamos buscando unha fórmula onde va a haber vivendas sociais para os sectores máis desfavorecidos e non lle va a costar nada aos cidadáns de Santiago. Non é o mismo que esas vivendas que estamos falando que favorecían os xóvenes que estean en Lamas da Vade a que estean precisamente aquí arriba. Pero vamos a buscar fórmulas realistas. Pero a forma realista tamén é manter a forma realista nada en Xoan 23. A forma realista é manter o PSOE gobernou o bipartito durante moitos anos, non atoparon a ningún promotor interesado en construir esas vivendas para xoves en Lamas da Vade. A ningún. Agora hai sobre a mesa unha proposta que vai supoñer eso, que ante un problema da vivenda unha serie de familias van a tener acceso a unha vivenda. Non lle va a costar nada aos cidadáns de Santiago e, ademais, van a pagar menos impostos, porque a mí esa fórmula de decir non vamos a construir as vivendas, pero vamos a aumentar a presión fiscal, creo que os cidadáns xa... A presión fiscal que había. Pero eu creo que hai que reducila. A ver, e ao final, en cambio, compensamos despois os intereses privados para facer esta operación. Pero esa é unha visión... Claro, son dúas concepcións diferentes. Por unha banda existe o negocio privado, que é perfectamente lícito, pero por outra parte tamén existen unhas prácticas dentro das institucións que son absolutamente indecentes, non? Estamos nun concello onde soamente para cargos de libre asignación se asignan 700.000 euros. Aí xa tes cartos. O concello ten cartos, o problema é que non se destinan precisamente para obra social e para cuestións sociais, con independencia de que un promotor busque, evidentemente, favorecer a súa empresa. Aí o problema non está nos intereses privados, aí o problema está na caixa de e para onde van eses cartos. Bueno, para que se
financiou Génova. Tú tes algunha proba de que hai unha caixa no Concello? Non, pero que se financiou a reforma de Génova. Moi serios nas acusacións que facemos, e cando alguén fala de Caixa B, ou ten probas, e se tes probas de que hai Caixa B no Concello, que tens que facer é ir ao fiscal, inmediatamente, pero que non podes facer é lanzar aquí unha acusación de indecencia de Caixa B, porque eu creo que eso sí que non é decente. Perdona que cho diga así, creo que se alguén ten probas de que hai unha regularidade no Concello, ten que denunciarla, pero non podes manchar o nome dunha corporación con acusacións que ti non tes ninguna proba, porque se tiveses probas, o que terías que facer é eso, poñer en manas da xusticia. Co cal, quero aclarar eso, porque eu creo que estamos nun momento en que vale difamar a todo o mundo. A clase política, pois se pode chamar, pois habrá políticos corruptos, e hai políticos honrados, con espírito de servicio, que intentan... Están en algún tipo de proceso legal. Como que 3 de cada 4 tesoureiros? 3 dos 4 tesoureiros. Houve 5 tesoureiros, no, Partido Popular 2. Mira, non vou dar esa discusión, porque é estúpida. Volvemos a Santiago, como dixano, non se lle pode decir aos cidadáns de Santiago que o seu Concello ten unha Caixa B, porque a min eso, decir eso, pareceme indecente. Digo cho así, sinceramente. Volvendo a este... De verdade, que a min este discurso do pelotazo, dos intereses urbanísticos, etcétera, etcétera, aquí o que hai un problema e atópase unha solución. Entrar en esa cuestión de se está favorecendo ou non se está favorecendo, vamos a ver, eu creo que o que lle ocurre á oposición é que lle molesta que o alcalde faga cousas, lle molesta que o alcalde faga propostas e o Concello atope unha solución para construir vivendas que despois de moitos anos polo que pasou o PSOE e o Bloque non fixo nada. Agora va a haber vivendas sociais para unha serie de familias e ponemos o grito no ceo. Que prefires? Que non se faga nada. A ver, Jano, non facemos nada, nin vivendas en la Mazabade, nin en Xo 23. Pero esa solución fala, Jano Reis, escoitamos os demais. Sigo pensando que a operación, bueno, hai que vela con calma e con detalle, me parece que a operación non é máis que a operación puramente propagandística, de difícil execución, nas actuais circunstancias, de difícil execución. Segundo lugar, home, me parece que hai unha incongruencia a argumentar de que non hai recursos económicos para financiar a operación tal como estaba e, por outra parte, pois reducir a presión impositiva. Me parece que é unha incongruencia, desde o meu punto de vista, unha incongruencia total, non? Por lo tanto, eu sigo insistindo que desde o meu punto de vista aquí do que se trata é simplemente de... Bueno, hai outra cuestión que tamén te falabas dun operador. Xa me resulta sospeitoso que a operación se monte en función dun operador. Bueno, non sei se un operador ou non. Entonces hai seguranza neste momento, podemos certificar de que hai neste momento empresas interesadas nesa operación. Resulta sospeitoso. Resulta sospeitoso asegurar que hai empresas interesadas xa na operación. Máis que sospeitoso. É que na operación da que se falou en anos anteriores, en Xo 23 de vivendas para Xo, non había ninguén interesado. Busquemos unha fórmula realista. Respecto á presión fiscal, eu insisto, creo que non se fai por un capricho, se fai porque reducir os impostos que pagan as empresas vai a contribuir a crear postos de traballo. Reducir a carga que ten as familias tamén vai contribuir a incentivar o consumo. Ao mesmo tempo, os presupostos, e remato, os presupostos que se teñen presentado teñen tamén unha importante aposta polo social, polas axudas que se van a conceder. Os impostos, sabes que ben utilizados, os impostos precisamente actúan como equilibrado social. Se resulta que reducimos impostos e logo despois facemos este tipo de operacións supostamente argumentando de que non hai recursos públicos e o que estamos facendo é favorecer unha determinada operación urbanística que hombre, eu non me atrevería a decir ahora que se trata dun pelotazo. Non teño datos como para asegurar que seña un pelotazo, pero unha operación sospeitosa. Eu creo que os cidadáns non se lle poden pedir máis esforzos en impostos do que están facendo. Pero que non, pero si se pode aliviar esa carga, fagámolo. E se hai outros recursos privados para afrontar esa construcción de obras, fagámolo. Non todo ten que ser sempre con cartos dos cidadáns. Outro asunto ben distinto, ainda en clave local, antes de marchar a publicidade en 3 minutos, así que sede moi concisos, pero contanos hoxe el Correo Gallego que está facendo o Arcebispado de Santiago un grande esforzo para conseguir que o Papa veña a Compostela o ano que ven. A invitación está enriba da súa mesa, pero a verdade é que francamente complicado. Eu pregunto vos se credes que as administracións teñen que empurrar tamén, se nos interesa tanto, se lle interesa tanto a capital de Galicia que veña aquí o Papa Francisco, a ver, o que queira, Ana, por exemplo. Pues eu creo que desde o punto de vista religioso, evidentemente a presencia do Papa Francisco aquí
é moi importante. Desde o punto de vista xa económico, turístico e comercial, evidentemente supón un tirón económico moi importante, porque as imaxes da visita do Papa, e vimos na visita do Papa Benedicto, levan a imaxe de Santiago a todo o mundo. Eu entendo que a xenda deste Papa é moi complicado, porque vemos a popularidade que ten, hasta Pablo Iglesias quere que vaya a comer con el a Vallecas. Esto tiña lo que dicir, tiña lo que dicir. Que non só ten invitación para aquí e para o quinto centenario de Santa Teresa, sino que Pablo Iglesias quere que vaya a comer con a Vallecas. Entendo que a súa xenda é moi difícil, pero aparte da forza ou da negociación que está facendo desde aquí o arzobispado, Monseñor Julián Barrio, tamén temos a ventaxa de que Rodríguez Carballo, que é, digamos, o ministro de Exteriores do Vaticano, é unha persona de Ourense moi próxima ao Papa Francisco e ten moito interés en que veña. Eu en algunha entrevista pois escoitei que tamén fará todo o posible, é dicir que temos tamén a alguén de primeira man que eu estou segura que se encaixa na súa axenda que virá a Santiago. Bueno, a Nova Compostela non vai pedir que veña o Papa a Santiago, non? Evidentemente non. É unha visita importante á cidade como poden ser outras, non? A de Merkel, por exemplo, non? A ver, eu penso que a de Merkel non aportou nada, a do Papa Francisco sí que é certo que está dicindo cousas diferentes ás que non estamos acostumados aquí con Rouco Varela e outro tipo de perfis, non? Sí que ten un perfil algo máis renovador, pero eu penso que é importante tamén establecer esa separación entre Igrexa e Estado, non? E despois, se ven, pois na última visita, na anterior visita do anterior Papa, parece que tampouco se aproveitou moito, non? Os hosteleros se queixaban de que tampouco houve ese negocio, nin ese tirón, non? Esa parte, o mellor, as administracións... Non é o mesmo Papa, non? Que decir, ten un poder de convocatoria seguramente diferente, non? A ver, eu penso que Compostela xa está no mundo sen a necesidade de que veña, non? E nese sentido que veña non resta, e en todo caso, bueno, pues como calquera outra persoa, non? A ver, Jano, ti que dis? Que digo, bueno, desde o punto de vista religioso non me meto. Non sei, como decías antes, Pepe, eu non sei se, desde o punto de vista religioso, terá o beneficio, polo menos, para un certo sector da Igrexa compostelana. Non sei se para os amigos de Rouco, seguidores de Rouco, a presencia aquí do Papa Francisco pois resulta especialmente... Creo que Rouco xa está xubilado, non? Sí, pero... creo. Sí, con todos os respetos sempre moi protagonista, pero non? como estás falando de... Claro, o noso... Non deixa ver o rouquismo, non? No, e desde o punto de vista... Bueno, e logo, por outra parte, me parece que a visita aquí me parece que se faría coincidir co 8º centenario, me parece, da peregrinación de Francisco de Asís a Santiago de Compostela, que ten todo un significado tamén, non sei se religioso, doctrinal, ou como queiramos chamarlle, dentro da Igrexa Católica, non? E desde o punto de vista da promoción da cidade, eu creo que a visita ao Papa é importante, creo que sería unha boa noticia para unha cidade que está precisamente acostumada de malas noticias nos últimos tempos e que necesita, bueno, pois, pulos importantes como podría ser a visita do Papa aquí, desde o punto de vista da promoción da cidade unha vez máis, de volver a poñer a cidade no mapa que sempre debeu de estar e que nos últimos tempos, por acontecementos que todos coñecemos, pois non estivo, e que eso sempre ten unha traducción económica, turística, etc. para a cidade, que a cidade se pode beneficiar e Galicia se pode beneficiar. En xaneiro temos o xuizo do caso do Códice, digo porque pode ser moi protagonista de novo a Igrexa por cuestións pois desagradables, non? Pero temos visto a capacidade de reacción que ten o Papa Francisco, por exemplo, no caso de Pederastia, que se descubriu como el mesmo chamou por teléfono para afrontar o tema, é dicir que creo que este Papa ten recursos suficientes para afrontar calquera situación. Bueno, pois veremos que pasa, xa iremos comentándonos aquí na mesa, facemos pequeniño descanso, a volta falamos dos datos que puidemos ver xa no portal da transparencia, que se puxo en marcha onte con moitísima expectación, moitísimas consultas, tamén moitas limitacións. Bueno, xo comentámolo a volta da publicidade. Viacua, o cuidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.
Seguimos en tempo de tertulia, hoxe na compañía de Jano Leis, de Pepe Arias e de Ana Peón. Temos como 25 minutos de programa e imos falar, se vos parece, en primeiro lugar do portal da transparencia que está operativo dende onte, que dicía eu que recibía moitísimas consultas nas súas primeiras horas de posta en marcha e aí, bueno, pois temos datos, moitos deles xa coñecidos, pois os salarios, por exemplo, dos altos cargos, pero chama a atención que o velos no seu conxunto, pois hai cousas nas que nos fixamos, non? Especialmente, como por exemplo, que máis do 60% dos altos cargos cobren máis que o presidente do goberno, non? Os membros do equipo da presidencia do goberno cobran máis que Rajoy, os altos cargos de calquera ministerio cobran máis que os ministros, bueno, son cousas que non deixan de chamar a atención, non? Hoxe preguntabanlle o presidente da Xunta, logo do Consello da reunión semanal do seu goberno, dicía que, bueno, que se efectivamente o xefe de protocolo de Moncloa cobra máis que Rajoy, está claro que hai algún axuste que facer, pero que agora non toca pois eso de subir cargos, subir salarios de presidentes ou de presidentes autonómicos ou de ministros ou de conselleiros. Bueno, dicían dende o PP hoxe que o goberno cobra pouco e que hai que recoñecelo así. Jano, ti concordas? Bueno, vamos a ver. Eu creo que a lei de transparencia non deixa de ser un mandato constitucional, creo que me parece que se trata do artigo 105b, que ten un obxectivo que vai moitísimo máis alá do que deben de ser os salarios dos políticos e os salarios das persoas que ocupan postos de responsabilidade en determinados organismos públicos. Quedámonos nesto que é o anecdótico, crees ti? Claro, é que a mí me parece que se convertimos a lei de transparencia pois simplemente unha especie de plataforma para dar renda solta, unha especie de bollerismo do chismorreo en base aos salarios que cobra, e que máis neste momento, en unha situación de crise que está vivindo o país, pois poden parecer escandalosos, e ao mellor, igual nalgún caso pode ser escandaloso, creo que se reducimos a eso, me parece que estamos banalizando ou trivializando un poquinho o sentido auténtico e o sentido incluso de prevención da corrupción que ten a lei de transparencia, porque eu creo que hai que fixarse en moitísimos outros, moitos datos máis, como é, por exemplo, o tema dos contratos do Estado, que me parece que hai... E eu, a esta lei, se lle teño que botar en cara algunhas cousas, primeiro que chega tarde, que chega con moito retraso, realmente tremendo que tivéramos que agardar prácticamente 30 e tantos anos para que houbera unha lei de transparencia do Estado. Hai un problema, porque eu tamén o intentei, un serio problema de accesibilidade, que hai unha serie de procedementos que noutros países non se exixen, bastante difícil, porque hai que identificarse, hai que unhas claves. En terceiro lugar, que eu creo que hai un certo problema tamén de manexabilidade, e logo hai eivas que eu creo que xa o destacaron moitísimos expertos. Ademais, onte algún medio de comunicación decía que hai unhas ONGs, unha delas canadiense e outra europea, que sitúa esta lei dentro das 100 que están vixentes no mundo, pois prácticamente no número 60. Unha lei moderna que se vende a aprobar aínda moi recentemente, que para organismos neutros, organismos internacionais, lle merece unha calificación do número 60 sobre 100, pois me parece que isto indica que deixa moito que desexar. A partir de aí, todo o tema dos soldos, a mí me parece que é unha cuestión que eu creo que hai que interpretar na súa xusta medida. Evidentemente, a min hai cousas aí que tamén non me casan, sinceramente, hai cousas que non me casan, pero me parece que non é o realmente sustantivo desta lei de transparencia. Por lo tanto, aí faría un poquinho unha chamada a responsabilidade que me parece que, se o reducimos a eso, pois me parece que non se cumple realmente o fin, diríamos, de higienización democrática que conleva unha lei de transparencia como esta. Bueno, tirón de orellas entón a clase política tamén os medios de comunicación, non, Jano, neste caso? Eu creo que sí, porque hoxe os titulares de todos os medios e as portadas de todos os medios é lo que cobran os ministros, lo que cobra o presidente e lo que non cobran Florente Mengarico. A ver se Ana concorda contigo, creo que en algunha cousa sí, non? Bueno, en primeiro lugar, eu creo que hai que recoñecer o mérito que ten o goberno actual do Partido Popular en poñer en marcha esta lei de transparencia. Non podía faltar. Non, porque evidentemente haberá cousas que corregir, haberá cousas que mellorar, haberá información que ampliar, pero pasaron moitos gobernos de diferentes colores e o único que aprobou unha lei de transparencia e que a puxa en práctica foi este goberno, co cal creo que hai que recoñecer este mérito. Ti dabas unha enquisa, onte nos medios de comunicación eu vin outras sobre datos de transparencia, non unha enquisa, é estudio, un estudio sobre datos de transparencia e que decía que con esta lei
España se coloca no conxunto de toda Europa en terceiro lugar en transparencia, só por diante de España. Reino Unido é un país que me chamou a atención, que é Serbia. Era o manual do Partido Popular. Non creo que fora... Reino Unido é Serbia, só por delante de España, e por detrás de España, o número 60, Francia, Serbia Alemania, está por riba, é o número 1, é a lei de transparencia Serbia, pero está no posto 60. Pois digo que en transparencia a situaba como a terceira en Europa. Eu coincido en parte co que di do tema dos salarios dos políticos. Eu creo que esta lei vai moito máis alá, e no portal de transparencia pois hai datos que son moi importantes, como as contratacións, non? Que creo que se queremos atallar a corrupción, que haxa a máxima transparencia nas contratacións e nas subvencións, é moito máis importante que o que gaña un ministro, un secretario de Estado, non? Evidentemente toda a información está ben, pero creo que tampouco nos podemos quedar nesa anécdota, ainda que sí é certo que vemos cousas moi curiosas, non? A min, bueno, por exemplo, o caso de Moragas, que gaña máis que Rajoy, a mí hai outro que me chamou moito a atención, que, por exemplo, a vicepresidenta do goberno gana 75.000 euros e a súa xefa de gabinete 105.000. Quero decir que hai cousas que sí, que te chevan unha reflexión de que o millor hai que revisar algunhas cousas, non? Non ten sentido que a persoa que ten a máxima responsabilidade do departamento gañe menos. E remato unha cousa máis, te decía, si crees que os políticos están ben pagados. Evidentemente, cando se lle ten pedido a todos os españoles e os funcionarios un esforzo importante, non é o momento para falar de subida de soldos, pero eu creo que o mellor, cando mellora a situación económica, si debemos reflexionar sobre o presidente do goberno de España de ganar 71.000 euros, cando calquer directivo dunha empresa gana moito máis. Pero, como digo, este non é o momento, terá que ser cando está unha crisis, pero se pensas fríamente, din, a persoa con máxima responsabilidade política en España gana 71.000 euros. Niso estará de acordo mesmo, Pepe? Non. A ver, hoxe, bueno, estes non días... é un discurso popular o que estou facendo en parte que fixo Jano. Non é nada populista. Non é nada populista. A ver, estamos nun país, segundo datos da Xunta de Galiza, onde o 30% dos traballadores gañan menos de 700 euros ao mes. Entón, claro, evidentemente, se comparamos o que gañan os políticos, o que gaña de diferentes institucións, co que gaña o común da cidadanía, vemos un desfase, non? Evidentemente, o que non pode ser é o que propuso María Dolores de Cospedal, que os parlamentarios autonómicos non cobrasen absolutamente nada, porque así volvemos os tempos nos quais a política era simplemente para xente privilexiada e un albanel, por exemplo, nunca podería acceder a unha instancia política e se unha persoa que tivera recursos xa de antes polos seus propios ingresos da súa vida profesional, non? Entón, eu penso que aí a lei ten, para min, tres fendas. Unha está no que reclaman os propios investigadores de Facenda, que se persiga o fraude fiscal, hai que artellar mecanismos para impedir iso. Outro está na dedocracia, nos cargos a dedo, se fai fincapé moito nos cargos electos e non se miran todos os cargos de libre asignación. Eu penso que eles gañan moitísimo máis do que gañan os políticos. E logo está na cuestión da porta xiratoria, quero dicir, é indecente que unha persoa que está nun goberno vaya a traballar unha empresa privada do seu mesmo ramo en algún tempo, non? E evidentemente por aí habería que legislar. E despois, bueno, nós, por exemplo, unha das medidas que temos na nosa carta financiera é que os nosos cargos electos, os nosos liberados en Anova cobran o salario medio galego, non? Que está sobre 1.600, 1.700 euros, que tamén é unha maneira de equipararte co que cobra o común da xente, non? E os outros cargos van para a organización ou van para diferentes movementos sociais. Eu penso que si realmente queremos que a clase política, ou que as persoas que se dediquen á política gañen máis, o que temos que facer é mellorar a vida da xente e ser parte desa maioría social que está sendo agredida por unhas políticas de recortes que nos deixan nesta situación, non? Sí, bueno, creo que o dixen con claridade que neste momento, cando se lle pediron tantos esforzos aos cidadáns, non se pode falar de subir os soldos, e máis, habería mellor que axustar estes soldos de cargos ministeriales que ganan máis dos seus xefes, pero si unha reflexión de futuro de a quen queremos como dirixentes políticos. Se queremos aos mellores, non? Eu quero os mellores, os máis capacitados, pois evidentemente na empresa privada un presidente do goberno ganaríamos. Esa é a reflexión, pero como deixo claramente, este non é o momento, este é un momento contrario de rebaixar soldos, como se fixo, por exemplo, en Galicia, de que todo o mundo se aprete o cinturón, pero como debate de futuro, eu, por exemplo, de Cospedal, pois eu
non o comparto. Eu creo que os deputados deben cobrar un sueldo, evidentemente non un sueldo disparatado, pero un salario digno. Un salario digno, sí. Pero en este momento, claro, cando a xente pasa tantas dificultades e vemos además tantos casos de corrupción que nos escandalizan a todos, falar deste tema pois é moi pouco moi pouco popular, vamos, falar da posibilidade de que o presidente do goberno máis adiante poda gañar máis. E que máis, vamos a ver, eu creo que estamos caendo na trampa precisamente do que eu intentaba denunciar, non, de que isto esteamos reducindo exclusivamente ao tema salarial dos políticos. O problema da política non son os salarios dos políticos, o problema da política é a corrupción. E o problema dos salarios dos políticos non é o salario que cobran a final de mes, o problema son os sobresoldos, e os sobresoldos que non se pagan precisamente de maneiras, ou que se pagan de maneiras opacas. Aí é onde está realmente o problema. Aí parece que, bueno, eu creo que isto, salvo casos sellados, que tamén aí hai cantidad de organismos públicos que non podemos tampouco catalogar estrictamente como políticos no sentido que o cidadán da rúa entende como político. Eu creo que hai coincidencia xeneralizada que a política en España está moi mal pagada comparado con outros países. Con outro país na nosa contorna. Xa sei que isto pode resultar un tanto obsceno na situación actual en este país, pero podo vos asegurar que hai moitísima xente que lle costa cartos a política, por exercer a política, por facer política, costalle moitísimos cartos, moitos políticos. Por eso digo que tampouco podemos meter no mesmo saco, dá a sensación de que parece que por eses soldos, algúns deles bastante astronómicos e escandalosos que nos poden parecer, hai moitísimos políticos neste país que non chegan ni siquiera a esas cantidades, e o exercicio da política costalle a moita xente moitísimos cartos, moitos cartos. E logo que tamén, se en algún día, os que polo menos abogamos coa limitación de mandatos, etc., o exercicio da política ten toda unha serie de riscos, sobre todo para aquelas persoas que non señan funcionarios. E isto tamén hai que, de alguma maneira, hai que recoñecelo e compensalo, e como decías ti, se queremos xente competente en política, ten que estar ben pagada, o que ten que estar transparentemente ben pagada. A partir de aí, bueno, insisto, que me parece que o problema realmente sustantivo de todo isto é por que non miramos os contratos do Estado, que aí é onde están precisamente moitas das raíces da corrupción, os contratos do Estado e os contratos do resto da administración, porque tamén hai que decirlo, aquí solamente temos información da administración do Estado, non temos información do resto das administracións, nin sequera da administración local. Como tamén hai que decirlo, é certo, é un avance esta lei, pero esta lei prácticamente novidades importantes prácticamente non trae, porque a maior parte das informacións son informacións que estaban recollidas por diferentes portais de diferentes organismos da administración. Por tanto, hombre, que hai un certo... De acordo, tamén é certo que todo isto se produce nun contexto político determinado, non por vontade do Partido Popular, non por vontade do Partido Popular. E logo, bueno, pois, de eivas, moitísimas podíamos poñer aquí, pero agora temos alguén, ou moita xente, o que critica precisamente que o Consello que ten que regular todo este proceso da transparencia é un Consello que non está totalmente garantido, plenamente garantido, a neutralidade dese Consello. E, de feito, bueno, pues, como vedes, incluso hai discrepancias entre os partidos políticos a hora de aportar persoas para ese Consello. Bueno, me parece que é un avance importante, pero que isto non é a panacea. E que, en todo caso, o que temos que fixarnos en outros moitos datos, ademais deste chismorreo de cuánto ganan los políticos, donde creo que, lamentablemente, me parece que non está perdendo un pouco. Neste senso, a mí pareceme moito máis interesante o que ten aprobado hoxe a Xunta de Galicia, que é regular os procedementos negociados, e que se poda coñecer o que presentan as outras empresas. Quero decir, desde o punto de vista de evitar a corrupción, pareceme moito máis interesante, máis práctico e máis efectivo a decisión que ten tomado hoxe a Xunta de Galicia. De todos os xeitos, todas as administracións autonómicas e locais teñen agora un prazo para aplicar esta lei de transparencia, pero que eu creo que en Galicia, en algúns temas, vaise por diante da administración do Estado. Hoxe dixo iso, Feijóo, precisamente, Pepe. Eu penso que estamos inmersos nunha crise de representación, nunha distancia entre a política e a sociedade, e eu penso que nese sentido temos que ser exemplares, non? Eu, por exemplo, levo en política toda a vida e nunca cobrei nada por nada do que fixen, non? Agás, ou mellor, algunha factura de teléfono ou cousas moi concretas, non? Entón, nese sentido, eu penso que a limitación de salarios, non o traballo gratuito, non? Que eu penso que hai determinadas actividades que non o necesitan, pero eu penso que a limitación de salarios é importante, e eu penso que os políticos no Estado español están ben pagados. Quer dizer, eu non entraría dentro deses xogos, porque non é buscar a xente máis preparada, buscar a xente que as urnas, digamos, coloquen ali, con independencia de que sexa un labrego, un investigador ou o que sexa, non? Eu penso que temos que popularizar a política, e que a política ten que facer xente normal, porque senón volveremos unha e outra
outra vez a entrar neste bucle de élites e de negocios que eu penso que son realmente o problema. De todos os xeitos, a min chamame moito a atención a demagoxia que utilizan algunhas forzas de nova aparición como Podemos, cando di que como cobran solo unha parte como eurodiputados e o resto donan, pero donan a televisión de Pablo Iglesias, que es La Tuerca, para financiar a Pablo Iglesias y no pagar el IVA y no pagar impuestos y que figure la televisión de Pablo Iglesias como una ONG. Es decir, que parece mentira este discurso de decir, eu cedo, pero eu cedo o meu salario porque eu só vou a cobrar 2 salarios e medio, pero ben, pero o resto do teu salario to donas a ti mismo. E quero decir que vamos a ser serios, en isto coincido o que di Jano, que o que non ten que haber é opacidade. Aquí parece que no caso de Podemos hai moita opacidade, non? O caso de Rejón, cando falamos de corrupción e rematamos falando de Pablo Iglesias, de Rejón. Non, estou falando que neste momento hai moito discurso demagóxico respecto aos salarios dos políticos, que hai que teñen que estar limitados, sí, que teñen que rebaixarse todos os soldos, xa o fixeron e xa están facendo, que teñen que ser exemplares ante os demás cidadáns, sí, pero tampouco caigamos na demagoxia como chegan os de agora, decir os da casta, e logo eles lle dan unha beca a un amigo por non ir a traballar, é dicir, que sexamos tamén serios. As becas black, non? Que di Esperanza Aguirre. Que non caigamos no discurso populista dos que van contra a suposta casta e as súas prácticas, desde logo, deixa moito que desexar. A ver, Pepe. Eu penso que os ataques a Podemos deben de estar fundamentados nalgo, non? Cando se fala da exemplaridade da xente, cando se fala das cuestións... A ti parecete exemplar o da beca de Rejón e que estivese cobrando sin ir e sin cumplir as condicións que tiña que estar en Málaga? A ti te parece ben o que fixo Rejón, cobrar 1.800 euros? Eu coñezo o traballo de Rejón. Pero pareceche ben que teña unha beca por 1.800 euros que tiña que estar en Málaga e que non estivese e que non pidese A ver, a mí o que me parece escandaloso é que Susana Díaz, por exemplo, falara da beca de Rejón e non falara de moitos outros problemas que ten Andalucía. Eso sí que me parece un auténtico escándalo, quero dicir, porque en todo caso o contrato de Rejón estaba pendurado en internet e ata onde eu sei, ele entregou todo o que tiña que facer, que era un investigador brillante, non? Eu xa o coñecía moito antes de que existira Podemos, non o coñezo personalmente, digo a súa obra e me parece que é unha persoa interesante e brillante. En relación aos ataques que está recibindo Podemos, por exemplo, a entrevista esta que lle fixeron no canal 24 horas, hai diferentes cousas que son moi pouco intelixentes, non? Están entrando dentro dun ataque despiadado á persoa ou marcaxe persoal que eu penso que o que están facendo é amplificando o propio fenómeno de Podemos. Son críticas que están absolutamente infundadas. Xa me gustaría a min facer unha auditoría Ai, Jano, agarda que xa remata Pepe e xa entrades vos. A ver, agarda que remata Pepe e logo xa retrucades. Pobre Pablo Iglesias, que van todos contra él. Eu non estou en Podemos, eso para que quede claro, non? Eso para o primeiro. E en segundo lugar, a auditoría que sufriu Íñigo Errejón, que lle foron a revisar absolutamente todo, se me gustaría a mí facela, por exemplo, no Concello de Compostela, levantar as alfombras e saber o que hai aí. Saber o que hai aí abaixo, quero dicir, porque estamos falando dun contrato académico e estamos falando dunha obra e dun traballo que el realizou e que está entregado. Deixa Jano, a ver, unha cousa é Jano. Cobra un salario, pero non vive en Murcia e fai por ordenador o seu traballo. É dicir, que vamos a ver, o caso de investigación, evidentemente, todo o mundo comete errores. Que se pode traballar, que hai traballos de campo e que un traballo universitario non conleva ter que estar 40 horas encerrado nun despacho. Pode ter errores, pero non un profesor universitario pode traballar perfectamente na súa casa de feito fan, corrixendo exames na casa. Pero se o teu contrato di, como decía o de Rejón, que tiñas que estar ali, que todo o mundo pode cometer errores, evidentemente, que se pode pedir perdón, pero non pode ser que Rejón diga que hai unha campaña orquestada contra él. A mí pareceme maravilloso. A mí pareceme maravilloso. Eu négome, é verdade que vos lo digo, négome a falar de Podemos, porque Podemos aquí... Eu falo de populismos, non, de discursos populistas, sin concretar en ninguén. Populismos populares. Non pode ser, porque estamos en remato, pasando, parece, dunha casta política a unha casta universitaria. E se falamos da endogamia na universidade, e como Errejón, todos eles, pois consiguen as becas... Empezamos coa lei de transparencia e terminamos falando de Podemos e da universidade. Claro, imos enlazando. Isto pasa todos os días, ademais. A ver, Jano. Eu, unha vez máis, me gustaría falar da lei de transparencia. E a lei de transparencia, eivas, nas que coinciden moitísima xente, e que eu teño aquí apuntadas porque son cousas moi técnicas e prefiro... Primeiro, fálase, aí nada máis que figuran datos dos cargos públicos do ano 2013, non para atrás. Do ano 2013. Me parece que isto, non sei por que esta limitación
por que non se vai a políticos dos anos anteriores. Por exemplo, non figuran actas de mesas de contratación, fundamental. Non figuran informes da Abogacía do Estado e da Intervención. Non figuran informes de resolución de incompatibilidades. Non hai actas das xuntanzas con grupos de presión. Non hai orzamentos dos partidos tamén a nivel local. A titularidade real das empresas, a trazabilidade tamén dos contratos, os salarios variables dos deputados. Estamos falando de gastos, dietas, taxas, etc. E non se fala tamén do personal eventual, non tanto polos soldos que cobran, ou polos salarios que poidan cobrar, sino polo número que en algúns casos son escandalosos. Por exemplo, as últimas cifras que hai, por exemplo, do Concello de Madrid é que cifras realmente logo se fala de outra cosa, pero carromeros e outras cousas. No Concello de Madrid me parece que hai, pero dúcias, non dúcias, centos. Este tipo de cousas, este tipo de datos non están nestes arquivos. Bueno, pues eu creo que de eso do que teríamos que falar. A partir de aí, sobre Podemos, dinos algo. A partir de aí, lo de Podemos nada máis, é dicir, todo o mundo coincide de que isto é un avance, vamos a reconocerlo, do que non había é un avance, pero ainda hai moitísimo máis que avanzar para aplicar na toda a súa dimensión ese artigo 105b da Constitución Española e tratar de convertir isto nun instrumento ao servicio da ciudadanía como un instrumento de higiene democrática e ao mesmo tempo tamén como un instrumento de prevención dos casos de corrupción neste país. Canta máis transparencia, máis información haxa, menos posibilidades terán los opacos de turno de incurrir nos erros que se viñan, nos erros e nos delitos que se veñan cometendo nos últimos anos. E eu creo que aí por onde teríamos que enfocar este tema e non tanto mellor no tema dos salarios, que eu sigo pensando e permíteme decilo e atribuílo, me parece que ás veces os medios de comunicación, un determinado tipo de xornalismo non está facendo, en momentos de crisis tan importantes neste país, en momentos onde o imperio da razón ten que empezar a desatascar determinado tanta emotividade e tanto Podemos e tanto contra Podemos, etc., e empezar a falar de como sacamos a este país do atasco, e isto solamente se pode facer con sentido común, con sosego, con acougo e con racionalidade. Ui, casi teria que pechar o programa, porque xa se te posa así, pues casi a modo telegráfico de conclusión. Senón estamos dramatizando permanentemente e non somos quen, bueno, de sentar as bases do que debe ser o futuro do país. En isto de afrontar con sosego, tranquilidade e intentar acatar os máximos acordos posibles entre todos. Creo que a situación o exixe, sí. Eso só un matiz. Ti falabas dos asesores no Concello de Madrid. Eu descoñezo a cifra de asesores no Concello de Madrid. A que coñezo é a Xunta de Galicia, ese que o actual goberno de Feijóo disminuiu un 40% o personal eventual que había con respecto ao do bipartito. Eu creo que en Madrid, pois, ao mellor hai moitos asesores. É un tema que terá que resolver en Madrid. Eu creo que na Xunta de Galicia si se teñen feito desde en todos estes anos un esforzo moi importante de austeridade. Pepe, que tamén é un home sosegado. A ver, o 30% da débeda da administración local ven do Concello de Madrid en exclusiva, non? Cando falamos de xestión e falamos dos anos, da austeridade, de todas estas medidas para impedir o gasto, mellor o primeiro que temos que facer é mirar para a comunidade e para a cidade de Madrid. Pero mira, para a Xunta de Galicia, que tes máis preto que o Concello de Madrid, non? Sí, bueno, non crees que se fixeron, teñen feito moitos esforzos neste senso? A Xunta de Galiza, insisto no argumento anterior, acaba de publicar un informe onde o 30% dos asalariados gañan menos de 700 euros ao mes. Esa é a foto real dun país que algúns coñecemos e pateamos, non? Entón, eu penso que o exercicio de transparencia que se fixo co tema de Rejón, de publicar o seu contrato, debería de facerse con absolutamente todo. O que comentaba Jano antes, de coñecer os contratos, levantar a alfombra, saber esos 700.000 euros no Concello de Compostela por cargos a dedo, a ver que función fan, se está justificado ou non. Eu penso que o que temos que facer ca política é precisamente levantar as alfombras e que a ciudadanía perciba todo. O gran inconveniente da lei de transparencia son os medios para frenar o fraude fiscal, cales van a ser, os medios para impedir a porta xiratoria e os medios para impedir a contratación a dedo, non? Se non se poñen medios a unha medida concreta, queda en papel mollado, non porque a proposta sexa positiva, sino porque non se poñen resortes para leválos á práctica, non? No traballo político. Unha cosa, ninguén nega que hai moitas persoas que cobran moi pouco, e hai moitas familias que teñen moitas dificultades, ninguén o nega, creo que todos somos conscientes, pero ao mesmo tempo que creo que si hai que recoñecer que os políticos de Galicia, pois, que
que foron exemplares desde o primeiro momento, Foi e que se teñen a tomado medida medidas para a para xeración de reducir emprego a medidas, déxeme desta rematar, legislatura. Non, déxeme pregunto. rematar, reducíronse os coches oficiais, reducíronse os delegados, ahora só hai un delegado por provincia, reducíronse o número de conselleiros, reducirse un 40% o personal de gabinete, quero dicir que se teñen feito... Ahora resulta que No, ahora no, no, chámanse hai un delegado, xefes hai territoriais. un delegado. O nome. Cambia Ahora de nome, chámanse está ben. xefes territoriais. Cambiouse a denominación. Bueno, eu creo que- non se suprimiron delegados. Non Que é os certo. galegos son conscientes de cal é a Na miña situación consellería hai unha cousa que administrativa se chama xefe da territorial de situación educación, que administrativa era o e que dos antiguamente era o delegado de esforzos, educación. que se teñen... Son operacións todas de cosmética, No. de Mira, imaxe reducir propaganda quiere interna, pechar y no de personal de auténtico, gabinete, non de auténtico contido, no. Aí non- respecto non é á certo. transparencia, pois evidentemente 10 se segundos. teñen feito cousas e agora hai un ano para facer aínda máis. Eu estou segura que Galicia, que foi por diante moitas cousas, pois que inmediatamente pois ampliará este tipo de medidas. Verémolo e xa o comentaremos aquí, se efectivamente é así. Deixámolo. Grazas, Pepe, Jano, Ana, como sempre un placer tervos por aquí. Grazas a todos por seguirnos un día máis. Mañá descansamos, volvemos o luns analizando como sempre as noticias que deixe a xornada. Ata entón, grazas por estaren aí, descansen e sexen felices. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.